O Concello do Grove debería estar gozando nestas datas da súa tradicional Festa do Marisco, unha celebración que se tivo que suspender debido á alerta sanitaria provocada pola COVID-19. A cancelación supuxo un duro golpe para o sector pesqueiro e os pequenos negocios e establecementos da vila. Para compensar as perdas, dende a asociación en Groves poñen en marcha as xornadas marisqueiras. O que intentamos facer desde Engroves e a través dos hosteleros, pois paliar un pouco eso, tratando de promocionar os nosos produtos, os mariscos e peixes da nosa terra, pois a través da restauración e intentando pois buscar un pouco a ocupación tamén para os hoteles, que nestas datas sempre estábamos cunha ocupación bastante alta e agora debido a todo isto, pois bueno, pois non temos moita ocupación. As xornadas conta co apoio das administracións e de todo o tecido empresarial e hostaleiro do Grove. O evento suporá un pequeno impulso económico para a vila. Estaban cos brazos abertos esperando que isto tuvera continuidade, que non quedara aí estancado, porque se non se fai o evento da Festa do Marisco, evidentemente o pueblo do Grove sufre un parón moi grande, que durante esos 15 días hai un desarrollo de traballo enorme para todos e sin eso, pois o pueblo queda estancado. Entonces, claro, todo Dios colle cos brazos abertos que se continúe co evento e non que sea en menos escala, pero que haixa continuidade e que haixa, polo menos, que traballemos todos, que é o importante. Dada a situación actual, para poder levar a cabo estas xornadas é necesario cumprir coas medidas de sanidade, unhas normas que dende Engroves aumentarán para garantir a seguridade do evento. E se lle dará a cada establecimiento as normas que hai que seguir, que xa todos o fan, e aparte deso, pois vamos a ter unha empresa de seguridade, unha empresa de 2 vigilantes jurados que van a andar polos establecimientos vigilando e controlando tanto que a nivel de hostelería se cumplan todas esas normas e dos clientes, que tamén forma parte de que os clientes a veces sin mascarillas, sin poñer o gel. As xornadas levaránse a cabo dende o 9 ao 18 de outubro. Nelas participarán a maior parte dos locais hostaleiros e hoteleiros do Grove. Os que se acheguen poderán gozar dunha ampla variedade de mariscos frescos e de calidade.